estaba eu un día a facer a guardia, eu sou grande, como podedes ver, sou moi grande. E dixen yo ao cabo: señor cabo, eu na garita non cabo. Dice: non és cabo, que és quepo. Perdone, señor quepo, eu na garita non cabo. E logo aquela vez que estaba eu nunha clase teórica, e vai, empeza así o sargento que explicaba as cosas teóricas, dixe: el agua ferve a 90 grados. E eu fui por detrás: non, oes, meu sargento, a 100 grados, a 100 grados. E entón el cheirou así algún ruido por detrás, e algo queimado estaba, e el agua ferve a 90 grados. Meu sargento, a 100 grados. Bueno, perdón, el agua ferve a 100 grados. Lo que ferve a 90 grados es el ángulo recto. O outro día atopouse o furangallo con Pepo das Cachas e dixo: ai, Dios mío, que gordismo estás, va a rebentar como unha bomba atómica, carallo. Pero ti tens que baixar tantos kilos como levas en ribón. Eso non hai maneira. Aquí ao gorda un empeza a comer, empeza a papar viños montolo e agora isto xa non hai que no baixo. Pero como que non hai que no baixo? Mira, o meu primo, que pesaba 200 kilos de Dios, e en 3 meses quedou en 40. Pero eso non é posible, hombre. Eso non hai maneira de baixalos. Bueno, contando ca caixa, contando ca caixa. No outro día estaba Feliciano Lampantín partindo o peito na canteira, traballando como un desgraciado, Dios mío. Estaba desde as 7 da mañá andando yo a picachón, agarrando a pala, saía o sudor por todos os rincóns do corpo, Dios mío. E somente estuvo un momentiño para descansar. Parouse un momentiño, agarrou o botixo e dou un trajo de auga e quedou pensando: levo 25 anos nesta empresa, xa tiven 4 ascensos tiven eu, e nojo eu de que carallo empezaría. Xuntáronse un día 2 capitáns e dixolle un ao outro: oes, teño un rapaz na compañía que é a cousa máis burra, máis desgraciada intelectualmente que se pode mirar. E dixolle o outro: non te preocupes por eso, que teño eu outro que ainda moito máis burro que ese, pero moitísimo máis burro que ese. Non há máis burro que o meu, non o hai, ó. Como que non, ó? Xa verás. Vouche mostrar que burro é o meu. Oes, a ver, Genaro, ven aquí. Vai-te arriba á compañía e mira a ver si estás. Sí, señor, a sus órdenes. Ao cabo do ganá como aos bundeira, dixolle: meu capitán, arriba non estou. E vai, dixolle outro: bueno, xa verás o meu ainda é moito pior, moitísimo pior. A ver, Raimundiño, ven pra aquí, ó. Vai-te á cantina e compra un peso de pan e un peso de queixo. Ala, aí tes 2 pesos, un pro pan e outro pro queixo. A sus órdenes. Marchou para a cantina. Os capitáns estaban esperando a ver se o rapaz volvía e non volvía. E pasou así como unha hora larga. E dixeron: vamos a ver o que pasou. E chegaron ali e viron ao pobre do rapaz diante da porta da cantina sin entrar. E mirando para as 2 mans como un loco. Pero que faz aquí, home, que faz aquí? A sus órdenes, mi capitán. Usted me tiene que perdonar, pero eu non sei cal é o peso do pan, nin sei cal é o peso do queixo. Hai 2 compañeiros que son albañiles e levan xa moitos anos no paro, e un día lendo o diario buscando un traballiño, vai e viron ali: vaya usted al desierto del Sáhara a traballar de albañil por 250.000 pesetas. Dixolle: José, aquí está a nosa solución, a traballar de albañil para o desierto do Sáhara. Marcharon os 2 máis contentos a traballar de albañiles, pero en canto chegaron ali, un deles empezou a correr como un loco, pero a correr como unha besta loca, peor como un camello desas que hai, pero correndo como un foguete. E vai o compañeiro, vai detrás del: pero onde vas, home, espera, onde vas? E dice: carallo, viches eso? Mira que traballo nos espera cando chego o cemento. No outro día pasou pola rúa de Villar Moncho do Verdillo, cargado como unha besta, Dios mío, botando os fígados para fora, cun armario ao lombo. Iba o pobriño do home reventado de todo.
e atopouse co seu primo. E dixo o primo, pero home de Dios, como non me avisaches, home? Non me avisaches, home, pero parece mentira en ti. Eu xa non che fun a axudar, porque xa me dixeches que iba teu irmán. E contestoulle, claro, o meu irmán xa me axuda, é o que vai dentro do armario tendo conta das perchas. O día da reflexión electoral esa que pasou aí atrás, estaba o Pepiño Bodejas, tumbadiño no medio do camiño cunha borrachera, Dios mío, tiña unha chía, rebantaba para fora, e tiña ao seu redador 1100 miles de botellas de blanco e botellas de tinto, blanco e tinto por todos os rincóns. E a muller, cando vera buscando por el toda a noite, atopou naquele estado lamentable, rodeado de botellas de blanco e de tinto, e dixo, desgraciado, que faz tumbado aí no camiño, desgraciado, ti non eres un home, ti non eres nada, desgraciado. E vai ela, dixo, eu estou na reflexión, si, home, si, na reflexión. E por quen te decidiches ti, home, por quen te decidiches ti? Decidinme polo blanco. Buenos días, señora. Buenos días, como están ustedes? Somos do camión de mudanzas. Vimos aquí por conta de levarlle o piano. Ai, Dios mío, el piano. Pero yo non avisé a nadie para que me llevara el piano. Ai, usted non, pero os seus veciños avisaron todos. Ala de onde eu era, cometeuse un roubo grandísimo. Entraron na iglesia, levaron candelabros de prata, levaron unha cazulla que estaba así con bordados de ouro, hasta levaron un jatiño pequeneiriño que se chamaba Macifú, que non se metía con ninguén. Entón chamaron á Guardia Civil para que cacheara a xente e a ver se encontraba que levara aquelo. E vai ao parvo do meu pueblo, o fillo do Papa Brevas, douselle por decir, eu sei quenes foron os que colleron as cousas, Vai toda aí, que vas a ver, deixa traballar a xente, deixa traballar a Guardia Civil, que vas a ver, tío. Eu sei quenes foron os que colleron as cousas, Cheiro. Que vas a saber, tío, que vas a saber ti? Ti non sabes nada da nada, non sabes ni la A, ni la W, ni la Z, non sabes nada, vai toda aí. Pero o rapaz insistía, o parviño insistía. Eu sei quenes foron os que colleron as cousas. E o capitán da Guardia Civil, que era un home moi sabido, de bijota, como outro que conoso eu, dixo, déixate de caralladas, que ao mellor este sabe algo. E vai, foi un dele, dixo, ven aquí, ó. E logo, quenes foron os que colleron as cousas, ó? Ai, eu non lle dixo que despois tejanme no lombo e danme patadas no cu. Non lle dixo. Pero dimo a min, hombre, ui, aquí hai gato encerrado, este algo sabe. Dimo a min, que non lle dixo a ninguén. Non, señor, que despois danme dica quente, despois este dice que o dixen eu. Non, estás falando con home e non lle dixo a ninguén. Dimo a min que este é un secreto, isto é do sumario. Eu non lle dixo a ninguén, hombre, este é unha confesión secreta. Bueno, pois mire, se non lle dixo a ninguén, dixo yo, Non, home, non lle dixo a nadie. Pois sabe que eles colleron as cousas? Quenes foron? Pois foron os ladróns. Ali en Santiago hai un ultramarinos que ten os chourizos pendoirados todos así do teito. Todos os chouriciños, hai os chouriciños ali bor do todo. E vai o outro día, iba Pepiño co seu pai, que foi ao médico ali. E vai ao mirar tanto chouriciño, o rapaciño levaba fame porque tuvo que estar así por culpa de facer unhas probas. Estuvo que sin comer en toda a mañán. E dixolle, papai, cúmpreme un chourizo deses ou? Non, home, non, deixa, que eses pican. Pois se pican, eu agarro polo cordelio, carallo. Agora vai un de filosofía. Cando eu marchei para a Mili, a min tocoume marchar para a caballería. Ainda me acordo do día que marchei, Dios mío, como chovía. Ainda me acordo da carta que lle mandei á miña moza Lajoria. Adiós, querida Lajoria, que me marcho para soldado.
non vou para os da pé, que vou para os da cabalo. Tan pronto eu che alá, e chamaron retratiero para que me saca un retriato. O conto foi que eu cheguei ali á caballería e dirme un cabalo. E vai un día e veu con un compañeiro así de paseo, deses paseos logísticos que se fan, non? E cada un o seu cabalo. Pero, como nadie miraba, dixenlle, oes, vamos meterlle aquí na de Pepe uns tóspiros da caña. Vamos, outro tamén lle gustaba ben. E metímonos ali. Pero eu non desconfiaba del bastante, que non me gustaba aquel home. E dixenlle, mira, pero denantes eu voulles facer unha sinal ao cabalo. E fun e, pumba, cortei un trociño do rabo. Empezamos a tomar tóspiros da caña, salgo para fora, e o desgraciado do meu compañeiro que fixera o propio. Tamén lle cortaré outro trociño do rabo ao seu cabalo. Entón eu comecei a berrar con el. Desgraciado, rompo os fociños, acabas morto neste camiño, lambón. Menos mal que por agora ainda o distingo, Pero isto non é de homes, isto non está ben feito, isto non é propio. E vai, e dixen, agora voulle cortar outro trociño de crin, e vamos tomar outros tóspiros da caña. Fomos para dentro, tomamos outros tóspiros da caña, e o desgraciado do trampón do outro fixera o mismo, outro trociño de crin á súa vista. Mira, desgraciado animal, acabo contigo, pero ti te crees que isto é de homes, hombre, queréndome facer trampa, Dios mío. Menos mal que por agora ainda o distingo, O blanco é o teu e o negro é o meu, Alá na miña aldea había unha maestra que era unha muller moi beata, así moi religiosa, vamos. Era a muller que máis estaba máis tempo na doutrina. E un día estábamos así nun ditado, e vai un rapaciño que había ali estaba a escribir con esas plumiñas que había antes, desas de manesilla, e máis desas plumiñas que tiñan así unha coronilla, e ela estaba a ditar, el coche va por la carretera. E o rapaz escribía, el coche va por la carretera. Los hombres, pues hay muchos en el mundo, pero de repente o rapaz gritó e dice, me cago na vida. Esgallouse unha pluma, me cago na vida. E vai a maestra ir aquelo, Dios mío, puxose como unha loca. Laducho, desgraciado Laducho, pecadento del infierno, te vas a quemar como un chamizo inmundo durante toda la vida, Dios mío. Laducho, que dixeches, Laducho? Perdone, señora maestra, eu xa sei que non se pode decir esgallousame. E logo aquilo que pasou, estaban dúas vellas a mirar unha orquesta. Estaban as dúas mirando esas músicas modernas que hai agora de chin para chan tumbadalle. Estaban a mirando e vai o locutor da orquesta e dixo: E agora, a continuación, atendendo unha gran enchente de peticións, vamos a tocar aquella de Donémico Moduño. E dixo unha bella outra: oes, que dixo do médico de Buño? E logo, aquela señorita que vai pola calle toda empirifollada, cun abrigo de piel ao lombo, un abrigo desos de Astracán, e a pobre de María, que salía da casa dos señoritos de servir, estaba ali de servienta, e iba como unha tola correndo pola calle e tropezou ca señorita, bomba, pojoulle un golpe, case tira con ela pa carretera e o carallo. E vai a señorita e dixo: cuidado, bruta, animal, eso usted unha bruta. E dixolle María: mira quen falou, sabía que había animales que cambiaban de pelexo, pero sabéis que hai pelexos que cambian de animales. A mí gustame moito eso cando pensan que os gallegos somos medio parvos. Pero eu sei que somos ben listos. Mira, dali na Mili, cando eu estuve facendo a Mili, tocoume ali en Jerez de la Frontera, había ali un rapaziño que un día por chiste preguntaronlle: oye, ti que queres, un peso ou unha peseta? Eu quero unha peseta. Pero, home de Dios, como vas querer unha peseta? Se un peso son 5 pesetas. Eu quero unha peseta. Eu quero unha peseta e nada máis. Bueno, aquilo fixose famoso, porque todo o mundo decía: hai un gallego que é un parvo de todo. Danlle un peso a unha peseta e el quere a peseta. E todas as compañías, viña a xente de fora: gallego, ti que queres, un peso ou unha peseta? Eu quero unha peseta. Eu quero unha peseta. E a min dábame un pouco de xenio ver aquilo. Collín un día, dixen da min e dixenlle: pero ven aquí, home, ven aquí. Estás deixando quedar moi mal a nosa terra, hombre. Non te das conta que un peso son 5 pesetas, home de Dios. Xa o sei, home, xa o sei. Pero o día que collo o peso,
acabouse a coña e nunca máis peseta chupo. Aquel que vai un día dixéndolle: oes, vámonos a rir deste. E van a chamar: oes, ven para aquí. Hola, buenas tardes, como está usted? A ti, se che cortan as orellas, que che pasa? A min, se me cortan as orellas, non vexo. Home de Dios, pero home de Dios. A ti, se che cortan as orellas, non oes. Ai, non, señor, non vexo. Mira, estou che preguntando polas orellas. Sí, señor, a min se me cortan as orellas non vexo. Pero como non vas a ver, home de Dios, como non vas a ver? Non vexo, porque non hai quen me turre pola gorra, caime para diante e tapamos ollos. Un día na guerra, estábamos todos nas casiñas, e de repente comenzou un bombardeo aéreo. Todo o mundo para o refugio, todo o mundo para o refugio. E vanse todos como locos para debaixo da terra para os refugios atómicos. Todos como locos, todos correndo. E entre a xente que corría iban dous velliños. Ai, vamos para o refugio, José, vamos para o refugio. Cando estuveron ben acougados no refugio, vai a vella e dixo yo a vello: ai, José, que me olvidei arriba da dentadura postiza. E dixo yo José: pero logo ti que pensas, muller? Que agora os roxos van tirar bocadillos, ou? Había un rapaz na miña aldea que era o rapaz máis padero que mirei na miña vida. Andaba sempre de carallada e de coña. E un día estaba o rapaziño ali a xogar con un esteribel, tiña un esteribel ali un trompiño a xogar na eira, e chegaron dous cazadores ben preparados, con escopetas boas, con boas botas, cunha boa chaquetilla desas chaquetillas boas que deben de ser carísimas. E vai e pregunta ao rapaz: oe, neno, por aquí hai moita caza? Por aquí caza, hai moitísima caza. Aquí hai coellos por todos os currunchos. Hai coellos na eira, hai coellos no prado, hai coellos no monte, hai coellos polos outeiros, hai coellos, Dios mío, a Dios dar. Bueno, hombre, pois gracias. Marcharon os homes todos contentos, pero ao cabo de 5 ou 6 horas volveron tan baldeiros como iban. E atoparon ao rapaz que seguía estribillando ali na eira. Xe, oes, vente aquí. Pero ti quen che dixo que había aquí coellos? Coellos aquí. Hainos así, hainos así. Hai coellos por todos os lados, así. Pero logo ti bichos son. Home, eu mirar non os mirei. Pero eu sempre os escoito pola noite. Cri, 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 cri. Mirade, cando eu estuve en París, fundaron a volta por ali por os campos dos lixos, e entrei nun café deses de postín, deses cafés vos, e había ali unhas mozas. Ai, que mozas había, Dios mío querido, unhas mozarotas, todas repuleinudas, gedelludas, cos peitos botados para diante. Pero eu non sabía a súa fala, e estaba ali soliño, nunha silliña, eu non me entendía con ninguén. E vai, acércase a min unha moza desas, e colleu un lápis e máis un papel, e dibuixou un vaso, un vasiño desas de beber. Pois que lista era aquela moza, como sabería ela que eu tiña gana de beber? E vai despois, ve un da min, despois de que viven ben, ve un da min, e vai a dibuixar unha parexa bailando. Pois que lista era, carallo. Como sabría ela que eu tiña gana de bailar? Bueno, despois de bailar, veus un da min, e vai e pintoume unha cama. Que lista era, carallo. Como sabría ela que eu era ebanista? Alá, na miña parroquia, había unha moza que era a cousa máis fiucha e máis mal feita que se podía mirar. Tiña unha nariz que parecía de Landelino la Villa. Podía cheirar o que había ao outro lado do mundo. E tiña unha boca, Dios mío querido, que mismamente parecía a boca do ministro da Facenda. Tiña unha cabeza que parecía un pote, pero tiña unha gana de casar que se descajallaba viva. E vai chegaron as festas do pueblo, había lumieiras, iluminacións, gaitas gallegas, orquestas, bombillitas de coloríns, e estaban todos a divertirse, uns cos outros, sin meterse con ninguén, menos a pobre da rapaciña, que estaba soliña arrimadinha a un carballo a chorar.
Ai, Dios mío, que desgraciadiño, Dios me dou. Non hai canda palleiro que me cheire, Dios mío, querido. Pero vai, e acercouse a ela, Farruco, e ela puxose toda toliña, endereitou o piranjallo que levaba en riba da testa, botou o peito para diante, e Farruco faloulle deste falar. Ola, Marúa, ola. E logo, ti non tes parexa? Non, xuro-che por Dios e por todos os santos que non teño parexa, eu. Conta a verdade, María, eu. Con ter parexa non é deshonra. Non, douche a miña palabra de honor que non teño parexa. A mí non hai canda palleiro que me cheire, Dios mío. Bueno, muller, bueno. Pois se non tes parexa, haiche que dar a Guardia Civil. E logo, outra vez nun baile, Dios mío, que estaba ali unha mozarota soliña tamén, e fun eu quixen bailar con ela. E dixenlle, e logo, bailas comigo? E logo usted está anteiro? Pero claro que estou anteira. Pero logo vou estar partido ou que? Dígame a verdade se usted está anteiro ou non está anteiro eu. Pero claro que estou anteiro, logo, es que tontería é esta. É que antes estuve bailando con outro e díxome que estaba empalmado. O día que eu me casei, pois, a cousa é que a verdade, eu desto non sabía moito. E chegou a noite da boda. E marchamos para a cama. E vai, eu puxo-me a dormir, porque tiña que dormir. E a miña muller, pero, home de Dios, eres tú lo fasto, carallo. Mira, déixame dormir tranquila, déixame dormir tranquilo, que mañán teño que ir a buscar erva ao monte, mais teño que ir a levar a vaca ao boi, déixame tranquilo, yo. Pero, home de Dios, que parvillo te faz, pero logo ti non te das conta que a noite da boda é para algo máis, ó. Déixame tranquilo, que mañán teño que traballar. A pobre da muller perdeu as esperanzas. Pero era novo e marchei pa a Mili e tocoume pa África. Cheguei a África, estuve ali unha tempada e un día vin de permiso. Carallo, viña sabido. Onde vai a miña muller? Aquí estou, home de Dios, aquí estou, logo ti que quero sou. Suba usted para arriba ahora mismo. Ai, Dios mío, que lo quito ver, Dios mío, moito aprendiches en pouco tempo, carallo. Suba usted para arriba ahora mismo. Pero bueno, home, deixa pa a noite. Suba usted para arriba. Bueno, hombre, eu subo. Na miña muller mando eu. Eu son un home de peito e feito a dereito. Suba usted para arriba. Vai, ela subiu para arriba. Apaga usted a luz. Pero, home de Dios, ai que tuliño ves, carallo. Apaga usted a luz. E vai, ela apagou a luz. Peche usted as contras. Pero, Dios mío, querido, tamén. Peche usted as contras, que na miña muller mando eu. Vai, ela pechou as contras. É logo. A ver, peche usted a porta. Ai, Jesús, Dios mío. Bueno, que? Está todo ben a oscuras? Pois mira, velo, aquí o tes. Esfera luminosa, comprado en África. O outro día no camiño da Cortevella atopáronse dúas vacas. E díxolle unha a outra. E contestoulle a outra, carallo, sacáchesmo da boca. Unha vez iban dous amigos borrachos como a cans. Levaban unha miruspia como a tolos e iban camiñando pola vía do tren. E vai, e díxolle un mirando para as traviesas. Manuel, estes escalóns estánche ben separados. E díxolle o outro mirando por raíz. Pois mira, co pasamanos estáche ben baixo. E seguiron andando e de repente viño os preos de frente. Dixo, carallo, menos mal que ven aí o ascensor. Era un home tan lacazán e tan preguiceiro, que se casou cunha negra para non ter que lavar os fillos. O outro día, destas festas de reis de aí atrás, vai atoparonse dous amigos ali en Santiago e díxolle, oes, ti que lle vas a comprar a tua muller agora para estas festas? Dixo, eu voulle comprar un collar. Ai, non, a miña anda suelta, carallo. E logo deses, a mí gustoume moito aquel conto do mar. Era unha noite negra, non se miraba nada. Iba un barquiño polo medio do mar. Entón só ese.
De onde sodes vós? Do mesmo sitio que vós. Para onde vades vós? Para o mesmo sitio que vós. Que traedes? Palometa. Nós tamén. De onde vindes? De Terra Nova. Nós tamén. Para onde vades? Para Noia. Nós tamén. Entón ergues o comandante e dixo: Que deixen de falar os da popa cos da proa que non podo dormir. O outro día, na feira de Santiago, foi un home a mercar unha vaca. E con ele levaba o seu filliño. E vai o home anduvo mirando por ali as marelas que había e atopou unha marela redelluda, pernechuda, nacida na luna de agosto. E gustoulle a vaquiña. E xa sabedes que, pois, para mercar unha vaca, pois, hai que facer uns tanteos. Miroulle na dentadura, meteulle a man por baixo do rabo e palpoulle ben palpado. E despois tamén lle palpou nos tentos, como debe de ser. E o rapaciño pobriño estaba a mirar o que facía o seu pai e non entendía nada. E dixolle: papai, vostede para que fai eso? Cala, meu filliño, cala. Eso hai que facelo por conta de mirar se a vaca é boa, hai que tanteala ben. E o niño quedoulle aquilo aquí metido na cabeza. Marcharon para a aldea. E estaba un día o pai traballando como un lambón, distripando terróns ca sacha. E ven un niño correndo como un tolo: papaiño, veña correndo á casa, que o noso cura quere comprar a mamá. Alá hai uns negros alá nunha tribu, desas tribus de papahomes, a tribu de Zumbalacazán. Pois eses homes que papan os homes, eses negros desgraciados, un día colleron a un misionero deses que hai, non? Deses que enseñan a doutrina por eses sitios, vamos. E vai a meteron nun cazolo grandismo, e despois prenderonlle lume por baixo, por conta de cocelo ben. E vai o negro cociñeiro, con unha paleta que tiña, zumba, zorrajáballe no cabezo como un loco: zumba, toma carallo, toma, zumba. E ven o jefe da tribu e dixe: pero que faz, home, que faz, como lle pegas tanto? Non lle pejes así, hombre, que despois vais a ver moi mazado. E dixe: non lle vou pegar, non se dá conta que está comendo todas as patacas, carallo. María da Xiroma tiña dous fillos. Un era Ramirito Caja Portelos e outra era unha rapaziña que se meteu monxa. Bueno, pois, así pasou a vida, pero un día mamá morreu. Entonces, o neno que non era ben listo, que vivira sempre ca nai, mandou chamar a súa irmán a monxa por conta de que viñera pós funerales da mamá. E vai ela, pensando que como esas cousas son así, había que pagar máis. E canto máis pagara, mellor iba a vivir noutra vida. Fixo un funeral de primeira, un funeral grandismo, truxo curas de todas as parroquias, de todos os alrededores, viñeron todos. Pero acabou o funeral e a monxa marchou. Entón un dos curas, claro, esas cousas tamén valen cartos. E vai un dos curas, foi xunta o rapaciño, aquel que non era ben listo, e dixolle: oes, aquí hai que pagar o funeral. Este funeral hai que pagalo, que estas cousas así non son. E vai, ela dixo: pois que paga a verca da miña irmán, que para iso organizou tanta festa. Oiga, pensando no cura que aquela muller era monxa, dixolle: oiga, non está ben que fala así dunha muller que está casada con Dios. Bueno, pois entón que pago o meu cuñado. Casouse Daniel con Ramonita e non tiñan un can para comer, e a pobre da muller choraba como unha tola. Ai, Dios mío, non hai nada para comer nesta casa, Jesús, Dios mío. E el díxolle: mira, Ramonita, eu queroche tanto, que con mirar para ti xa me alimento. Bueno, e así foron pasando os días. Pero chegou un día en que Daniel rebentaba ca fame. Empezou a volverse tolo e a dar voltas como un animal, xa non sabía onde meterse. E vai Ramonita e díxolle: pero, home de Dios, ti non decías que con mirar para min xa te alimentabas? Ai, sí, Ramonita, sí, pero ca fame que teño xa non te vexo. O meu primo Manuel atopouse mal. O meu primo Manuel é un que traballa aí no Fialato. E atopouse mal
e foi ao médico. O médico fixolle un cacheo bo a fondo e dixolle: Manuel, hai que empezar a ter un régimen. Hai que deixarse de tanta carallada. Mira, hai que jardar a boca. Vouche poñer un régimen para a boca. Hai que jardar o viño. E mira, para fumar, 3 petilliños. 3 petilliños nada máis, Manuel, que isto vaiche moi mal. Pasou o tempo e volveu Manuel á consulta. Hola, Manuel, que tal che vai, hombre? Pues bastante bien, señor doctor. Bastante bien, gracias a Dios e a todos los santos. De todos os xeitos teño problemas para eso do régimen. Pero logo, vamos a ver, hombre, non eres capaz de jardar a boca? No, por jardar a boca nada. Eu xa comedor non era, nada, como que usted me mandou. É por beber tan pouco. Por beber tan pouco, porque eu bebedor xa non era. Pero a min o que me escaralla son esos 3 pitillos, porque como nunca fumei, agora escaralla mi vivo. Alá na miña aldea había un rapaciño de 8 anos como ese que estou a mirar eu, que collía unhas pingas como un tolo, collía unhas borracheras como un animal, chegaba á casa todas as noites cheos, chiño de todo. O pai tiña un derjusto, Dios mío. Teño que meterlle un correctivo. É un neno borracho todas as noites. Pero borrachiño aos 8 anos que daba pena mirar para ele, que andaba estomballado polos camiños. E vai un pai. O día que chegou así por última vez, dixo: acabouse, non vas volver a coller outro. Baixou no pa a bodega, atouno ben a unha silla de pés e de mans, colleu o pipote máis grande que tiña na bodega, conectouno cunha goma, meteulle a goma na boca, meteulle uns esparatrapos e dixo: vas rebentar como un lobo, vaiche salir o viño polos fociños, vas botar viño hasta polas orellas, desgraciado, lambón, que eu sempre fui un traballador de ben animal. Ai, papaíño, non me faga eso, papaíño, non me fala. Cala, que va a rebentar, ó, a pobre da nai. Ai, non lle fagas eso, neno, non lle fagas eso, neno, Dios mío, teu compasión dela, ese é un asesinato, Dios mío. Nada, que rebente, que se cansa de viño hasta botar por fora, ó. E ao cabo dun anaco, o pobre do rapaciño berrando: papaíño, veña un da min. Nada, rebenta como un can desgraciado. Ai, papaíño, veña un da min, papaíño, veña. Nada, rebenta, carallo. Anai. Ai, José, que nos barra o neniño, José, vai un del, José. Nada. Pero o pai encolleuse o corazón. O neniño tanto berraba, a nai tanto pedía, que o pai encolleuse o corazón. Baixou o pai á bodega dispuesto a perdonarlle e dille o neno: papaíño, caiu unha goma, carallo. Cando eu fui para a mili, iba comigo un primo meu. E vai un día, estábamos nunha clase teórica, e vai o capitán, dixo: bueno, vamos a ver, vamos a facer unhas preguntas a estes señores, a ver como vellan do preparados. E entón, vense un tamén, e díxeme: vamos a ver, que é la patria? Pues la patria es una cosa grande, capital Madrid, hay coches, hay metros, hay medios metros, hay... Hostia, un lacazán. Usted é un lacoiro, un lampatín. Usted é un papabrevas e unha burra bella castrada. La patria es su madre, la madre de todos los españoles, e a nai de todos. A ver, que repito o seu primo que é a patria. Pois mira, señor, se é a nai dese, entón é a miña tía. Cando eu outra vez estaba facendo a guardia, eu tamén sempre fun así moi divertido, e olvideime da guardia, fun tomar un tóspiro da calla con un compañeiro que tiña ali, e chegou unha vigilancia, non me atopou no sitio, percuráronme, atopáronme, e dixeronme: mira, vas facer guardia de verdad, mira, vas a estar paseando toda a noite desde a garita hasta aquela luz roxa que está ali. Ti non ves ali unha luz roxa? Sí, señor, vexo, ai, que bonita, que roxa, ai, que roxa. Pois mira, vas facer guardia toda a noite desde a garita hasta a luz roxa, e acabouse. Sí, señor, sí, o coste mande, o coste diga, eu estou aquí para obedecer.
O día siguiente, cando chegou o relevo, eu non estaba, eu non aparecía por ningún corruncho. Empezaron a buscarme, empezaron a percurar por min, eu non aparecía. Todos os meus compañeiros empezaron a pedir por min, ai, Dios mío, tan buiño como era. Vai morrer carbotas postas, Jesús, Dios mío. Onde se metería, Jesús, Dios mío? Pasaron 2 meses e eu non aparecía. E ao cabo dos 5 meses, aparezco eu todo descajallado, ca gorra de ribete, o chaleco remontado, o mosqueto ao lombo, os peiños desfeitos, botas o capitán a mí como un loco, como unha piraña, botas a min, agarrame polo pescozo, desgraciado, de onde ves? Donde te metiches? Eu veño de facer a guardia, señor. Pero para facer Facer a guardia 5 meses. Sí, señor, sí. Pero vamos a ver, explica Eso. É que usted me dixo que eu fixera a guardia desde a Jarita hasta a Luz Roxa. E logo, para ir desde a Jarita hasta a Luz Roxa, 5 meses. Sí, señor, sí, porque a Luz Roxa era dun camión que iba para Madrid.